O voceiro do Grupo Municipal de Ciudadanos pídelle ao Partido Popular e ao Partido Socialista un esforzo para entenderse e chegar a un acordo que permita sacar a Jácome da alcaldía. Cando hoxe debería ser o Día dos Veciños, cando conseguimos que, por fin, o Partido Socialista mude a súa posición e saia adiante a residencia de maiores para construir na antiga estación de autobuses, vai e convirtese o pleno nun espectáculo máis de Jácome, un Jácome desbordado, un Jácome desquiciado e un Jácome que arremete contra o portavoz do Bloque Nacionalista Galego, no que hoxe a verdade era un día que iba a ser moi malo para o Bloque Nacionalista Galego e acaba convertindo ao Bloque Nacionalista Galego en víctima nun pleno no que utiliza ferramentas sucias, malas prácticas, para ao final demostrar que este alcalde non está á altura das circunstancias. Ausentámonos todos do pleno, pero eu penso que é hora de que reflexione o Partido Popular, que é socio de goberno, e o Partido Socialista, que ten que ter capacidade para negociar e mudar a situación da cidade. Jácome non debería seguir sendo alcalde de Ourense, non merecemos un alcalde que faga este tipo de espectáculos. Deberían o falar, deberían só pensar, e igual que a presión veciñal fixo que o Partido Socialista mudara a súa posición, tamén debería pasar que esa mesma presión veciñal obligara ao Partido Popular e ao Partido Socialista a mudar a súa posición e a chegar a un acordo para quitar a Jácome da alcaldía. Nesa mesma liña vai a mensaxe de Villarino que lle pide ao Partido Popular que deixe de apoiar a Jácome. Desafortunadamente, no Concello de Ourense estamos acostumados a plenos bochornosos, plenos que nunca deberían haber tido lugar, plenos nos que se calumnia, insulta e degrada aos concelleiros, ás concelleiras e incluso a persoas que non están presentes, pero que o que aconteceu hoxe supera todos os lindes. Os insultos, con palabras como macarra, dedicadas ao voceiro do BNG por parte do alcalde de Ourense, son inadmisibles. Que, ademais, incluso despois chamar as forzas do orde para expulsar unha persoa que só quería facer uso do seu dereito de réplica para non admitir todas esas barbaridades que se estaban escoitando, son unha prova máis do carácter dictatorial e do carácter de falta de educación dunha persoa que está ao fronte da alcaldía. Unha persoa que non é exemplo nin representa a Ourense, unha persoa que está sostida polo Partido Popular, que debe dar un paso adiante e apartar esta persona da cadeira da alcaldía. O noso apoio pleno e absoluto ao voceiro do BNG, o noso apoio a todas aquelas persoas que queren unha Ourense limpa, unha Ourense donde haxe respeto por a cidadanía e por os concelleiros, é un paso adiante ao Partido Popular para que mude esta situación xa. Os populares, pola súa banda, a pesar de insistir en rexeitar o comportamento do alcalde, defenden a súa presenza no goberno municipal. Una actitud totalmente irrespetuosa que el Partido Popular no puede compartir de ninguna manera y consideramos que deberíamos abandonar el Pleno, al igual que el resto de los compañeros. No se puede hacer de algo tan importante para la ciudad un circo y un show. Esto no es un show, esto no es un circo y los compañeros del Partido Popular y el Grupo Municipal del Partido Popular no está dispuesto a que el Pleno de la ciudad se convierta en lo que acabamos de presenciar ahora. Nunca consentiremos una falta de respeto hacia nuestros compañeros y así lo hemos dicho. Ahora bien, para nosotros, como decía, no puede oscurecer estas faltas de respeto y lo que ha pasado hoy no puede oscurecer un gran día para la ciudad y es con lo que nos quedamos, con esta votación, agradecer al resto de los compañeros su presencia en el Pleno y que por fin este gran proyecto haya salido adelante. Creo que o máis importante é que se aprobou a capacidade de Ourense para albergar esa infraestructura que a Fundación Amancio Ortega pon a disposición da cidade e da provincia. E despois, pois, as cuestións que teñen que ver coas formas e demais, pois, alá cada un coas cousas que dice e coas cousas que cala, non? En todo caso, eu creo que o funcionamento democrático das institucións é unha observancia que deben atender todos os componentes das mesmas, por suposto, o alcalde en primeiro lugar, pero cada concelleiro que forma parte da corporación tamén ten que ser consciente dos seus deberes, das súas obrigas, dos seus comportamentos, do que fixo antes, do que fai agora e do que fai despois.